Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de venres, día 14 do mes de marzo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe llexemos a falar do que haberá mañán sábado, ese espectáculo de maxia para todos os públicos que imos a recordar cando será. Tamén recordamos que a próxima semana hai unha xornada chamada Administración cerca de ti, na que poden obter o certificado digital ou a clave permanente para relacionarse ca administración aquí en Cerceda. Falaremos de un seminario de defensa persoal que haberá mañán sábado e de que o mércores 26 hai unha charla sobre o dano cerebral. Recordamos o sucedido o luns, donde se presentou a Primavera das Letras no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva por parte da Real Academia Galega da Xunta de Galicia. Falaremos de que foi ampliado o plazo, en este caso ata hoxe, se poden anotar para a viaxe a Salou, e recordamos esa exposición do mar e da terra que se pode seguir visitando ata finais da próxima semana. Falaremos do programa de envellecemento activa, do plan de emprego local e tamén recordamos que a fin de semana do 21 e 22 será o Rally da Coruña. Este domingo comeza a pesca de fluvial, a pesca deportiva fluvial, e recordamos tamén nos deportes os partidos xa de mañán e de pasado mañán dos nosos equipos. Pecharemos co tempo, donde a previsión será de alternancia de nubes claros sin precipitacións. Comenzando a crónica da xornada, falámoslles de o que haberá mañán sábado, un espectáculo de maxia. O mago Dani García ofrece mañán unha gala de maxia día 15, mañán sábado, no Auditorio Municipal de Cerceda ás 6 da tarde para todos os públicos. Unha gala de maxia donde todo é posible. A maxia e o humor se fusionan para que grandes se ilusionen como pequenos e pequenos podan imaginar o grande. Dani García, que percorreu o mundo co seu espectáculo, ben acompañado de colegas magos para unha cita moi especial. Lembren, este sábado, mañán, día 15, a partir das 6 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita, gala de maxia do mago Dani García. Cambiando totalmente de tema, o Concello de Cerceda xunto co Ministerio de Política Territorial e a Federación Española de Municipios e Provincias organiza unha xornada adicada a achegar a administración á veciñanza. Será, lembren, esta próxima semana, donde consiste en asesorarse sobre trámites e xestións habituais ca administración, pero tamén acadar o certificado electrónico e acadar tamén a clave permanente aquí en Cerceda, no viveiro de empresas, sin ter que achegarse a Coruña. Vai a ser o xoves da próxima semana, o xoves 20 de marzo, a partir das 11 da mañán, no viveiro de empresas de Cerceda. Hai que anotarse previamente, é gratuito, pero hai que anotarse previamente. Poden chamar o teléfono 881 98 15 53, que é o teléfono do viveiro de empresas, ou achegarse ali, ou facelo tamén por correo electrónico. Insistimos que se trata de unhas xornadas para consultar, para achegarse á administración pública, e ademais ali poderán acadar o certificado digital ou tamén a clave permanente sin ter que achegarse, por exemplo, a Coruña. Será o xoves da semana que ven, dende as 11 da mañán no viveiro de empresas de Cerceda. Mañán sábado, máis de 35 mulleres van a realizar un seminario de defensa persoal femenina que terá lugar mañán sábado pola mañán, dende as 10 da mañán ata 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda. En este caso, estará impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. Mais temas, o mércores día 26 deste mes de marzo haberá unha interesante charla sobre o dano cerebral. Será o mércores 26 de marzo pola mañán de 11:30 a 1 no viveiro de empresas no Acevedo, e terá lugar unha interesante charla sobre o dano cerebral adquirido. Se abordarán as causas como poden ser ictus ou traumatismos cranoencefálicos, ou as secuelas, ou tamén os recursos de atención. É gratuito, pero deben inscribirse previamente. Poden chamar ao teléfono 652 770 653, 652 770 653.
3. Para inscribirse, insistimos nesta charla de aproximación ao dano cerebral adquirido. Está organizado pola Asociación Dano Cerebral Galicia coa colaboración do Concello de Cerceda e a Xunta de Galicia, e lembran que vai a ser esta xornada o mércores 26 no Viveiro de Empresas de Cerceda. Agora falámosles da Primavera das Letras, que tivo lugar a presentación para toda Galicia no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva en Cerceda. A Silva, de novo, no noso Concello, acolleu o acto de presentación da Primavera das Letras Galegas, que este ano está dedicado, neste ano 2025, ás cantareiras. As actividades comenzaron este pasado luns, día 10 de marzo, no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, ca presentación da Primavera das Letras, a programación pensada para estudiantes de infantil de primaria. O acto comenzaba xa ás 11 da mañán, onde a directora Silvia Betanzos deu a benvida, logo tomou a palabra o director da Real Academia Galega, Víctor Fernando Freixanes, e tamén Fina Casal de Rei, que é a coordinadora da Primavera das Letras, que deron paso a unha representación teatral da obra de Paula Carballeira, que ali estaba presente, As Ferreñas, que foi magníficamente interpretado polas nenas e nenos do colexio. Tamén estivo Felicidad Casás, neta de Rosa Casás, en representación da familia de Rosa e Adolfina, as que tamén están dedicadas ás letras galegas e que son veciñas do noso concello. O alcalde de Cerceda pechou este acto. Imos a recordar precisamente un extracto do que foi esa magnífica representación da obra As Ferreñas de Paula Carballeira por alumnas do Colexio de A Silva. Somos as Ferreñas, cantamos o que nos cantaron, pero tamén o que inventamos. Eu son a Ferreña de sexto, pero podedes chamarme Ferresés. Eu son a Ferreña de quinto, pero podedes chamarme Ferrequín. Eu son a Ferreña de cuarto, pero podedes chamarme Ferrecar. Eu son a Ferreña de terceiro, pero podedes chamarme Ferreter. Eu son a Ferreña de segundo, pero podedes chamarme Ferresego. Eu son a Ferreña de primeiro, pero podedes chamarme Metálica. Xa estamos. O teu nome artístico é Ferreprín. Non me gusta. Se ela pode chamarse Metálica, eu tamén quero cambiar. Non se cambia nada. Quen somos? As Ferreñas. Acabamos de presentarnos. Outra vez. Quen somos? As Ferreñas. E por qué? Por que nos chamamos así? Porque somos duras como o ferro? Tamén, pero non. Porque somos pesadas como o ferro? Tamén, pero non. Porque somos fortes como o ferro? Tamén, pero non. Porque somos de ferro? Non, non, non. Eu quero chamarme Metálica. Non podes chamarte Metálica, porque as ferreñas son as que están na pandeireta, as que se acompañan as pandeiretas. Sí, pero damos un aire novo. Somos ferreñas do século XXI. Que cantamos? Isto parece un examen. Que cantamos? Cancións. Que cancións? Cancións bonitas. Cancións que nos cantaron, cancións que escoitamos, cancións que levan cantándose moitos anos. Tamén inventamos algunhas. E por que cantamos? Estou me poñendo dos nervios con tanta pregunta. Cantamos porque sí, porque nos peta. Porque queremos. E para que non se esquezan as letras das cantigas, que non desapareza a poesía que levamos aquí dentro. Iso, que ben o dis? A miña nai di que na miña cabeza sai aire. Mellor, as cantigas viaxan polo vento. Eu quero voar. Ti vastes na fran. Imos co programa. Veña, vai! Cambiamos totalmente de tema, falámosles agora da excursión a Salou. Decirlle que xa pechou o plazo e xa está cuberta a excursión con máis de 50 persoas que irán de Cerceda a visitar Cataluña entre día 8 e 12 de maio.
A viaxe incluye a visita a Barcelona, ao Parque Nacional do Delta do Ebro, Tarragona, Miravet ou Reus. O precio é de 600 euros, que incluye todo: autocar ao aeroporto, avión, pensión completa, cruceiro polo Ebro, pola Delta de Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel en 4 estrelas e entrada ao Parque Güell. Tamén lles falamos da exposición do Mar e da Terra. Decirlle que na sala de exposición Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da Feira de Cerceda, está exposta a exposición do Mar e da Terra. Será ata o día 19 de marzo cando se poda ver, de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 2. Trátase dunha mostra itinerante promovida pola Diputación da Coruña, coa que se busca difundir especialmente entre a mocidade os exemplos de innovación, calidade, éxito e compromiso do rural que existen na provincia da Coruña, poñendo o acento na importancia de fomentar as oportunidades que ofrecen para o emprendemento os sectores mariñeiro e agrogandeiro. Tamén falamos agora do envellecemento activo. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue insistindo no interesante que resulta realizar o programa de envellecemento activo ou en forma corpo e mente nos diferentes locais sociais que hai por todo o Concello. Unha actividade que dende fai un ano se está facendo xa en Rodís, tamén no Centro Social da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no da Baixa, no Piñeiro ou tamén no de Cerceda. Consiste en realizar actividades para adestrar a memoria e ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade, máis que recomendable e gratuito, e se alguén quere anotarse ou inscribirse, pode facelo ou a través dos servicios sociais do Concello, ou se queren, poden achegarse aí, a ese local social no que se está levando a cabo xa esta actividade e anotarse. Máis temas, a Diputación da Coruña convocou as axudas do PEL, que van a estar ata o día 17 deste mes de marzo, vai a estar, en este caso, o prazo aberto. Hai 3 liñas de axudas. Unhas son axudas para pagar as cuotas da Seguridade Social dos autónomos. Esta é unha liña de axudas para os autónomos. Outra é para a creación de un posto de traballo para pequenas, medianas empresas, microempresas e tamén para autónomos. E a outra liña de axudas é a de manter ese posto de traballo un ano máis debido, ou en este caso, o abeiro da subvención do ano pasado. Si queren solicitala, tramitala, poden facelo a través da sede electrónica da Diputación e poden consultar calquera dúbida no Concello de Cerceda. En este caso, o prazo remata o día 17 deste mes de marzo. Imos con máis temas, agora imos a falarlles do Rally da Coruña, porque Cerceda volve a ser protagonista dunha das etapas do Rally da Coruña, donde máis de un centear de pilotos van a formar parte desta proba puntual para o Campeonato Galego de Asfalto. Se celebran os días 21 e 22 de marzo, a próxima fin de semana. O evento que este ano presenta 2 tramos inéditos, un en Oza Cesuras, pero outro en Cerceda. En canto ao noso, de Cerceda será o último, seguramente o máis decisivo de toda a proba, aínda que o Cerceda é un dos fixos nesta cita. Para esta edición realizou un percorrido inédito que arranca preto de Xesteda. Será un dos tramos máis complicados e seguramente máis decisivos. Lembren, Rally da Coruña por Cerceda os días 21 e 22 de marzo. Este domingo comeza a pesca fluvial. Este domingo comeza a temporada de pesca fluvial, un período que, como norma xeral, con algunhas excepcións, vai a comenzar este domingo 16 de marzo e vai a rematar o domingo 31 de xullo. Sería cando remate a temporada. En principio, segundo os expertos, pode ser unha boa temporada, os cauces teñen bastante agua, agora o que se espera é que eso se vexa reflexado no número de capturas. Os pescadores deben coñecer as particularidades
os cotos para socios ou autorizados, pezas máximas, as súas medidas mínimas, pesca sin morte, áreas vedadas, etc., das diferentes masas de agua, sobre todo para aqueles menos expertos, que resulta especialmente útil. Preto de nós temos, ademais, agora as Encrobas, o lago das Encrobas, habilitado, tamén o río Barcés, que é o que alimenta o lago das Encrobas en Cerceda, que abriu a pesca por primeira vez fai 3 anos. Entre esta gran masa de agua e o seu calce suma máis de 11 km de pesca sin morte, aos que hai que engadir os outros 3,5 do río Casanova e tamén 7,4 do Bardoso, na Laracha, e outros 6,7 no río do Viso. Isto aquí, pero tamén falamos do río Anllóns, por exemplo, que é preto daqui, onde tamén vai xente a pescar, hai 3 tramos acotados, este gran río de Bergantiños que une dende a Laracha ata Ponteceso, ten fama de ter moitas troitas, pero lembren que esta campaña, a campaña da pesca fluvial, esta nova temporada, abre este domingo 16 de marzo. Por último, a ITV de Turismos vai a estar aquí en Cerceda. Se vostede está pendente de pasar a ITV o seu coche, que sepa que pode facelo en Cerceda a finais do mes de abril e principios do mes de maio. Aí estará a unidade móvil en Cerceda. En canto aos deportes, repasamos o calendario deportivo da fin de semana. Comenzamos pola segunda categoría Galicia, donde o Queixas, agora en fase de ascenso directo, pois sigue loitando por incluso acadar o campeonato e xa afianzarse neses postos de ascenso directo. Ten que facelo vencendo en Mera contra o Marino. Marino Queixas, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Marola. Si ben o Marino está na parte baixa de clasificación, é un campo complicado e difícil para o Queixas, que será o domingo ás 4:30 na Marola. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense desplázase a Laracha, Xuventude Laracha Atlético Cercedense. Tamén o equipo de Cerceda, o Atlético Cercedense, loitando por engancharse aos postos de ascenso, se vai a medir contra un rival directo. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo municipal da Laracha. O San Martiño, pola súa parte, tamén xoga o domingo e recibe na casa o Pontecarreira. San Martiño Pontecarreira o domingo ás 5 da tarde no Roxo de Herba Natural. E pola súa parte o Rodís tamén recibe na casa o domingo o Atlético Sobrado. Rodís Atlético Sobrado o domingo ás 4:30 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan mañán. Atlético Cercedense Xuvenil Olímpico B, mañán ás 11 da mañán no Roxo de Herba Artificial. Pola súa parte, os cadetes tamén xogan a casa mañán sábado, pero pola tarde. Atlético Cercedense Cadete, Sporting Burgo, mañán sábado ás 4:30, tamén nas instalacións deportivas do Roxo. Os infantis xogan mañán en Ozacesuras. Ozacesures Atlético Cercedense Infantil mañán sábado ás 11:15 no campo do Loureiro. Os alevíns xogan na casa mañán sábado, Atlético Cercedense Alevín Carral B, mañán sábado a 1 do mediodía. E os benxamíns, o equipo A xoga en Vilaboa, Olímpico B, Atlético Cercedense A Benxamín, mañán sábado ás 12 do mediodía en Vilaboa. O equipo B Benxamín descansa, tamén descansan os prebenxamíns. O equipo femenino Fútbol 7 rematou a Liga pendente da seguinte competición e no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Curtis Cerceda de veteranos, mañán sábado ás 6:30 en Curtis, e na segunda B de veteranos, Atlético Perillo San Martiño, o domingo ás 10 da mañán en Montrobe, e Imperator Rodís, mañán sábado ás 4:15 no campo del Viña Grande. En canto tempo, para mañán sábado, situación intermedia entre altas e baixas presións con entrada dunha mase de aire ártica. Por lo tanto, os ceos van alternar nubes e claros, pode haber algún chubasco ocasional, pero canto máis ao norte da comunidade, evidentemente aquí non haberá, e alternarán nubes e claros. Decir que a cota de neve está nos 800 metros e as temperaturas non experimentarán cambios significativos ou descenderán lixeiramente xiando en zonas do interior. Os ventos seguirán soplando do nordés en xeral.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.